Ola, somos o Club de Lectura do IES a Basella de segundo ciclo, pilladadesnos lendo. Imos vos comentar a primeira lectura deste trimestre, Memorias de Idhún, o primeiro tomo, de Laura Gallego García, que é unha escritora de Valencia que ten varios libros de fantasía moi importantes. Vamos a ver que opinións teñen os meus compañeros sobre este libro. Aitana, ti que pensas? Que tal? Estivo moi ben e recomendo moito. Gustoume moito e sí que o recomendaría. Gústame moito o libro e desexamos seguir lendo a segunda parte. Bueno, a ver, agora para que vos entendedes un pouco, o libro vai de Jack, un rapaz que chega a súa casa e de repente hai aí un mago que cargou os seus pais, aí movida loca. Entón vaise con Asran e con Shail, que son dous magos escapados de Idhún, que é outro mundo, a Limbad. O sea, é unha novela con moita fantasía, como podes observar, de maxia moi interesante, e que creo que aquí tamén gustou moito e temos moitas ganas de ler a segunda parte. A ver, o meu favorito foi Jack, porque, como dixo ben a miña compañeira, na máis chegar do colexo, de estar estudando, claro, como nós, tiña un mal presentimento ao ir pola casa, e dixo, que pasará? Será verdade ou non? E a entrar na casa, veu que, efectivamente, había un mago que matou aos seus pais. Despois chegaron outros magos, un espadachín, o sea, moitísima fantasía, que ao principio decías ti, pero isto non ten sentido. Que fai? Magos, espadachíns, outro mundo, pero a medida que ibas lendo, ibas vendo como conectaban ca terra, o que pasaba. Está moi ben, moi ben. A verdade que a min o libro pareceume entretido, inda que hubo momentos nos que ao mellor era un pouco difícil entender a historia, pero, bueno, a verdade que é bastante recomendable para a lectura. Pois a miña personaxe favorita é Victoria, que é a única rapaza de todo o libro, moi intelixente, vai a un colexio, non ten moitas amigas na terra, pero despois abstraese do mundo e vais a Limbad e ali é feliz cos seus amigos, os magos. A min, ao igual que a Carmen, gustoume moito Victoria e pareceme unha personaxe moi interesante. Ao igual das miñas compañeiras, tamén estou de acordo de que a miña personaxe favorita foi Victoria, porque a pesar de que sea unha nena pequena, lucha por o que quere ser maga, me gusta moito, la verdad. A parte o que dixeron elas, que a de ser a única muller que che podía representar moito o papel de Victoria, porque tamén era unha nena española que iba ao colexio como nós, que tiña máis ou menos a nosa idade, que despois de uns sucesos que lle pasaron aquí na terra, tuveron que rescatala, entre comillas, estes dous rapaces que tamén rescataron a Jack. Bueno, pois hasta aquí as nosas opinións. Esperamos que vos gustara esta pequena charla sobre o libro e recomendámolo moito. Adeus.